Saúdos, benvidos. Acompáñame hoxe un abelleiro, Brais Álvarez. Benvido, Brais. Contigo imos a falar dunha protesta que levades xa arrastrando moito tempo, pero que estes días estades levando as vilas e cidades galegas, non? Que ten que ver moito con decir o mel que hai en Galicia é un mel extraordinario, o que ven de fora non ten nada que ver. Sí, efectivamente, estes días o que estamos querendo poñer no centro é o que vai encontrar o consumidor no supermercado en contraposición coa calidade e a trazabilidade que nos lle podemos ofrecer co mel que producimos aquí en Galicia. O máis importante sempre é, insistimos moito neso, é darlle a volta ao bote de mel e mirar a etiqueta que ten, non? Sí, agora desde fai uns anos xa conseguimos que pola parte traseira do bote tiña que aparecer por lei os países de orixe do mel, cousa que antes non existía e daba lugar a moita publicidade engañosa que estábamos detectando nos lineales dos supermercados. Ainda así, seguimos detectando estas problemáticas, pero, bueno, foronse dando pasiños para que a xente que compra mel poida ver de onde ven ese mel e se non quer comprar un mel que ten sospeitas de ter uns ultraprocesados e unhas ultrafiltracións que estropean incluso a calidade sanitaria e de sabor do mel, pois que o poida saber. Manexades algunhas cifras e datos que nos deixan un pouco sorprendidos, como que o 51%, penso que é, do mel analizado en España presentaba indicios de ter algún dato fraudulento, non? Sí, a Unión Europea controla de xeito documental, é dicir, a documentación do 100% neste caso do mel que entra na Unión Europea, pero os controles físicos, que realmente é o que verifica ese orixen, esa trazabilidade e como foi procesado ese mel, só o fai no 15% do mel que entra e os datos indican que máis da mitad dese mel analizado pois é indetectable saber de cal é o seu orixen real, porque só se pode saber a través dun análisis polínico, pero a través da ultrafiltración elimínase ese polen que ten o mel e, polo tanto, non é rastreable o seu orixen real, dando lugar ao que denominamos o fraude do mel. Tamén sucede que, como sucede con outros moitos produtos que chegan de fora, pero que se envasan aquí. Sí, neste caso estamos centrando no tema do mel, pero é algo que estamos vendo que, bueno, ocorre en moitos máis produtos e iso tamén nos leva moitas veces á publicidade engañosa ou non clara de todo no etiquetado do famoso envasado en, que pode levar ao consumidor e á consumidora a equívocos, non é o mesmo consumido en que producido en tal sitio. Por iso conseguiuse que se meteran estas referencias aos países de orixen, por exemplo, no caso do mel, de onde son esa mezcla de meles, pero queremos ir un paso máis alá e garantizar que todo o mel que entra na Unión Europea sí que teña unha trazabilidade de orixe, porque a través do ultrafiltrado tamén estamos detectando triangulación do mel, é dicir, mel que entra por algún país da Unión Europea ou próximo, que se fai ese ultrafiltrado aí para eliminar o seu orixen polínico e despois entra aquí como orixen dese país cando realmente xa provén de outro país, sí. A diferencia, o sinal de identidade do mel galego é ese color escuro, pero non sempre, porque hai moitas variedades de mel. Sí, dentro da IXP é unha das peculiaridades que temos en Galicia é que tamén por o noso clima vamos moito a meles multiflorales, é dicir, é moi difícil ir a unha floración concreta de castaño tal, co hai, pero sí que nos caracteriza moito o mel multifloral porque é unha característica do noso monte, entón iso dá unha variedade de tono moi amplia dentro do mel. Pero aquí realmente o que marca un pouco a diferencia é que o mel directo, o mel que non é ultraprocesado, mantén as propiedades de todas as enzimas, é iso que se dice que é bon para a saúde das persoas, que nun ultrafiltrado a eliminación dese polen, a eliminación de todas esas enzimas, provoca precisamente o contrario, que teas tomando algo máis parecido ao azúcar que realmente o mel, que as propiedades naturais que ten o mel. Unha das principales diferencias, ademais de sabor, pero eso lograse esconder, pode ser que o ultrafiltrado está sempre moi bonito, non cristaliza, por exemplo, non?
Por exemplo, cristaliza, o que a veces nos supermercados sí que encontramos como cristalizado, pero é o que se chama a través da pasteurización, pois faise como unha pasta, e así que se logra unha pasta homoxénea. Nos vemos nos nosos colmenares, incluso colmenares que están próximos, cando esmelgamos, pois, sempre a cubeta a mellor che poden ir restos de dous colmenares cando quitas a cera, etc. E cando envasamos ese esmel, digamos, os restos, que sigue sendo igual, pero é porque se mezcla de varios sitios, non nos calla igual. O sea, ves como callan de distinta maneira, de distintos colores, precisamente por eso. O ultrafiltrado elimina todo eso, homogeniza as propiedades do mel, eliminando a parte boa precisamente do mel. E iso é unha cousa que nos preocupa, porque tú podes estar pensando que compras no supermercado un produto sano, saudable, e realmente estás comprando un produto estandarizado onde se lle eliminou precisamente eses beneficios que ten. Porque esa trazabilidade que ti dís que os meles que veñen de fora non traen, ao mel galego sí que se lle pide. Sí, o primeiro que todo o que tea dentro do IXP, todo o que se marque co sello da IXP Mel de Galicia, o primeiro que leva é un análisis polínico para determinar se é un mel multifloral, monofloral de castiñeiro ou de silva, etc. Entón, eso xa é unha garantía de que ese mel non sufriu ningún tipo de proceso que rompera precisamente esas propiedades que falábamos. E é un garante de que o que estás consumindo é algo que se produce aquí, dun produtor local, e que en certa medida o produtor percibiu un precio digno por ele ou vai percibir. Como vos influe o Tratado Mercosur? Pois o Tratado Mercosur, o primeiro que influye é que o mel é o segundo produto que máis toneladas van entrar na Unión Europea, concretamente 45.000 toneladas libres de aranceis, arancel cero, e actualmente xa está entrando mel de ali, porque, por exemplo, a Argentina é un dos grandes produtores a nivel mundial, e actualmente está entrando a un precio medio de 1,80 euros o kilo, que con arancel, se lle quitamos o arancel vai entrar moito máis baixo. Entón, bueno, unha cousa que é que nos, a produción que temos no Estado español, cubre as necesidades que teríamos para toda a población do Estado, pero esta sobreoferta que hai de meles que veñen de fora, pois moitas veces non, fai que o noso precio sexa inferior aos nosos costes de produción e que moitas veces incluso moitas compañeiras e compañeiros teñan o mel parado nos seus almacenes porque non hai por onde darlle salida. A parte, en teoría, xa digo que a Comisión Europea e a Unión Europea ten que facer analíticas e controles deste mel que entra, xa falamos de que o que é físico só é o 15% do que entra, pero incluso a Comisión Europea ten a facultad de, se determina que os seus estándares de produción son iguales aos nosos, podrían incluso verse reducidos. Non nos creemos a cuestión das cláusulas precisamente porque a propia normativa europea ten a volta para facer isto e que realmente con que a Comisión Europea diga que eles producen os mesmos estándares que a nos, pois eses controles non se van facer. Entón, xéranos moitas dudas e o que vamos ver con esa entrada de mel masivo, que son, pois ahora mesmo da Argentina están entrando como 6.000 toneladas, van pasar a ser deses países 45.000, co precio do mel deles vai entrar moito máis barato aquí e, polo tanto, o noso vai seguir tendo unha tendencia a baixa e cada vez perdendo máis por kilo producido. Canto lle pode custar a un abelleiro producir un kilo de mel? No Estado español está calculado por encima dos 5 euros o kilo. Por debaixo de 5 creo que Naide é capaz de producir, vamos deixalo en 5 euros para arriba, e ahora mesmo o precio que se nos está pagando a granel, logo venta tal, é a 4 euros o kilo aproximadamente, e o mel que vende fora está en torno aos 2 euros. É un sector no que houve un tempo no que moita xente decidiu apostar, pero agora mesmo tamén empezan a ver que o mercado igual non é suficiente. Sí, é un sector que xa de sempre foi tendo como períodos onde moita xente nos incorporábamos, creo que agora estamos nun momento onde xente nova ou relativamente nova nos estamos incorporando ao sector, pero realmente cando te incorporas ves a realidade con estas políticas que hai de non protección do produto de aquí ou con as leyes un pouco non claras de todo que permiten estes fraudes das grandes distribuidoras, hai xente que sigue aguanta porque non queda máis remedio, pero xente que a mellor ten xa unhas poucas colmenas e podría dar un paso a máis, pois non o dá porque o mercado non invita a profesionalizarnos e a dar un salto adiante. Agora mesmo estas movilizacións que tedes en marcha van en dous sentidos. Unha, chamar a atención do consumidor, decirlle, bueno,
exixe a vostede cando vai mercar a calidade que temos aquí, e outra, a administración, porque ao final é quen lexisla. Sí, por un lado está a parte de concienciar ao consumidor tamén, de que sepa o que consume, despois cada un é libre de elixir o que queira, pero para nós é moi importante tamén esa confianza de que tamén a xente nos conozca como produtores locales e que estamos no territorio, e o que facemos polo territorio tamén. E, por outro lado, pedimos á administración que neste sentido sea moito máis dura e que de verdade poña frenos e medidas para que non exista este fraude con mel e con outros produtos, como xa falábamos, e entón temos un pouco orientados esas dúas vertientes porque creemos que son tamén fundamentales. Ao mesmo tempo tamén pedimos unha lei da cadea alimentaria que donde haigan os observatorios que determinen estes costos de produción de forma vinculante, entón, por lo tanto, o mel noso que entre ao mercado que entre mínimo cubrindo os costes de produción que temos. Brais, un placer sentarme contigo hoxe. Nada, un placer reportar aquí, agradeciñas. A todos vostedes tamén, como sempre, moitas grazas por estar aí un día máis.